O Partido Popular de Cambados enviou esta semana á veciñanza uns trípticos nos que alertaba de que Samuel Lago e o Goberno Central, coas súas leis, afectarían a 2.500 familias. Un acto que rachou coa tranquilidade coa que se estaba levando a cabo a campaña na vila. Os socialistas cargaron contra Sabela e o seu equipo por mentir e ensuciar as eleccións. A denunciar as tácticas, as estrategias maliciosas que está utilizando o Partido Popular nesta campaña, coa difusión de falsedades, de mentiras e de bulos, ao máis puro estilo Durán, non? Lamentamos ter que dicir isto, que chegaran as técnicas de Durán a Cambados, da man de Sabela Fole, pero certo é que nos estamos atopando con asuntos que non podemos dar a calada por resposta. Dende o PSOE denuncian ademais que Sabela demostra co panfleto que non coñece as diferentes leis que afectan a costa cambadesa. Que se refire á lei do litoral, a está tramitando a Xunta de Galicia, o proxecto de lei do litoral, polo tanto sería a lei de Sabela e Rueda, se refire a esa lei, que eu creo que non, creo que se equivocaron e realmente se refire á lei de costas. No caso de referirse á Lei de Costas, entre outras cousas, Lago sinala que foi aprobada no 88 cando el tiña 11 anos. Pero que despois esta lei foi reformada e a última reforma da Lei de Costas do Estado é de maio, do 31 de maio de 2013, sendo Aragón de alcalde e Rajoy presidente, entonces habría que chamarlle a lei de Rajoy e Aragunde. En canto a parte das 2.700 parcelas afectadas, Lago denuncia que isto é mentira, que a Lei de Costas non notificou a ningunha empresa ou vivenda que será demolida, a diferencia que as situadas na zona de servidume que xestiona a Xunta, engadindo de novo que Sabela confunde ambas zonas. A Xunta de Galicia de Sabela e Rueda ten orden de demolición e inicio expedientes, varios expedientes abertos en varias vivendas e establecementos que están nesa franxa de servidumbre, non na de dominio público. Ademais de desmentir o comunicado, os socialistas tamén quixeron denunciar que quen si pode destruir moitos postos de traballo é a Xunta coa lei da Mexilla, e que os populares só se puxeron en contra coa campaña electoral á vista. Casualmente agora, xusto antes das eleccións, están en contra dese artigo. Pero onde estuveron estes 4 anos dende que se aprobou? Donde os bateeiros estiveron reclamando o seu apoio. Donde estiveron? Agora, antes das eleccións, aparecen. Non podemos tolerar que se difame, que se calumnie e que se minta con cousas tan aberrantes como esta. Os socialistas criticaron outras actitudes do Partido Popular como poñerse do lado de Durán na disputa do colector entre ambas vilas e exixen a Sabela Fole que se quere defender os intereses de Cambados que pida a Durán que separe as redes de pluviais das residuais para evitar que desborde a depuradora cambadesa provocando verteduras na ría.